igual. Seguiríamos sin destapar esto, sin que la ciudadanía conociese esto, la ciudadanía pagando por algo, por un servicio que no se está prestando. ¿Qué pasaría? Pues evidentemente que el Partido Popular seguiría tapando los negocios de una empresa. De una empresa que cobra a tasa, cobra da tasa y no pon ni o personal ni los consumibles necesarios. Eso que seguiría pasando si seguise gobernando en Ferrol o nuevo consejero de política social. ¿Quién destapó esto? O nuevo gobierno. Claro, pero no hay problema, porque si o señor Tellado di que no se depura, pero se manda a 2 kilómetros para o mar, asunto solucionado. Claro, metemos un emisario a 2 kilómetros, no se depura y punto. No se depura, señor Tellado. ¿Qué es eso de que sí que se depura, pero no al 100%? ¿Cómo es eso de que sí que se depura, pero no al 100%? ¿O hay que acaso que las últimas fases del tratamiento para ustedes no son importantes? O se depura o no se depura, o funciona o no funciona. Y mire, le oye o informe de un técnico que fixo a visita co alcalde para que o vexa. Y además a tasa ya está derogada por el Concello de Ferrol. Está con informe de interventor favorable. No derogada, no me salga la palabra, pero mire, o llegarnos recibimos un único empregado acreditado na EDAR, da empresa de Mafesa. Un empregado. Segundo nos informan, desenvolve a su actividad en horario de mañana, quedándonos os vixiantes dunha empresa de seguridade que opera todo o día a responsabilidade de avisar a Mafesa ante calquer contingencia. Unha EDAR que diz que depura 200.000, pode depurar 200.000 habitantes equivalentes. Na visita que iniciamos pola totalidade da planta podemos comprobar que había etapas no proceso de depuración de aguas residuais que non estaban en funcionamento, as instalacións da nave de pretratamento non estaban a funcionar, un dos colectores de recollida de residuos contiña pouco material de desecho e os outros dous estaban baleiros e con mostras de non ter sido utilizados recentemente. A sema do aire no interior da nave non tiña o mal cheiro normal destas instalacións ou circular por elas augas residuais. Comprobamos que non mostraban actividade nin as balsas que continuarían o tratamento das augas residuais nas que aparentemente ocurriría a decantación primaria nin as piscinas posteriores nas que aparentemente se desenvolvería o tratamento biolóxico. Finalmente chegamos ao último pozo no recorrido das augas residuais pola planta da estación depuradora que as comunicaría co comisario submarino. Comprobamos pola cor e olor das augas que chegaban por un colector circular, así como polos restos acumulados na reixa de filtrado a entrada do pozo, que as aguas residuais que entrarían no emisario submarino non estaban depuradas. Posteriormente, na visita ao edificio de oficinas, comprobamos que non había outro personal de Mafesa que a persoa que nos recibiu. Asimismo, comprobamos que non se estaba a desenvolver ninguna actividade de laboratorio instalado neste edificio e que o instrumental, mobiliarios e aparellos non acusaban o uso normal debido ao estado de utilización que presentaban. Máis tarde chegou ás instalacións da EDAR o xefe de departamento técnico, avisado, claro, de Mafesa, e primeiramente explicou nas oficinas o funcionamento teórico da EDAR, etc. Cando chegamos á nave de pretratamentos, podíamos comprobar que as instalacións estaban a funcionar no pretratamento e que o aire no seu interior agora sí tiña un mal cheiro característico. Esta é a situación descrita por un técnico do Concello, señor Tellado. É dicir, había unha EDAR que só funcionaba de 8 a 3 cunha persoa e non con todo o tratamento completo, só co pretratamento. Esa era a realidade, esa era a realidade. E durante meses vostedes estuveron cobrando millóns de euros en tasas por un servicio que non se estaba prestando. E vostedes din que as competencias son do Concello. Mire, non se pode mentir tanto. ¿Sabe o que é unha encomenda de xestión? É o único que ten o Concello de Ferrol, unha encomenda de xestión. A titular e competente Augas de Galicia. Augas de Galicia titular e competente. E simplemente fai unha encomenda de xestión ao Concello de Ferrol. De quen é a responsabilidade? Ou de quen é, polo menos, gran parte da responsabilidade? De Augas de Galicia, e vostedes están botando a pelota a este Concello que non fai máis que poñer transparencia, entendimento a esta cuestión. Nos parece, polo tanto, que a estafa durante todos estes meses continuaría se non houvese o cambio de goberno, que o Partido Popular ocultou o non funcionamento da depuración, que se lle cobrou a tasa por non depurar e que, polo tanto, o mínimo que se debe de facer agora, claro que é esa cooperación, claro que é esa cooperación entre administracións, pero que empece Augas de Galicia a xustificar o por que pasou eso durante os últimos meses. Que empece por xustificar e non por matar o mensaxeiro, o Concello de Ferrol, que foi o que destapou este novo goberno
este auténtico escándalo, esta estafa que podría continuar perfectamente de non ser pola súa actuación. Eso que ten que explicar o Partido Popular e non votar balóns fora. Vostedes foron colaboradores necesarios para que a empresa pudese facer negocio sin prestar o servicio e, polo tanto, de xeito moito máis barato. Vostede fala, critica a falta de entendemento do alcalde ca a empresa. Antes, evidentemente, sí que había entendemento entre o alcalde e a empresa, e a nos parece moi ben, como cidadanos, que agora non haxa ese entendemento cando a empresa se está aproveitando dos cidadanos.